Este aplanadora que os narcos deixaron varada en Vilanova en canto se decataron que foran descubertos son imaxes difundidas pola Garda Civil e a Policía Nacional da operación conxunta que desenvolveron nas últimas horas e que permitiron desartellar unha organización criminal que introducía droga en Galicia a través do Salnés. O número de detidos ascende a 8, logo de que transcendese a detención dun arausán. Os outros 7 son cidadáns de nacionalidade albanesa que están sendo postos a disposición xudicial nos xulgados de Vilagarcía. No marco deste dispositivo foron incautados 1.100 kilos de cocaína que estaba sendo alixada nas costas de Vilanova cando se produciron as detencións dos 7 albaneses. Foi en Rego do Alcalde, na mesma zona onde en Noiteboa aparecera outra lancha de características semellantes. No marco desta denominada Operación Baroña, os axentes tamén se incautaron dunha pistola, vehículos e equipos de comunicación. Trátase dun operativo histórico porque é o primeiro golpe no que unha banda de orixe balcánica intenta realizar unha descarga de droga directamente nas costas galegas. Uns feitos que veñen a demostrar a presenza deste tipo de organizacións centroeuropeas en Galicia. A investigación, que comezou en novembro do ano pasado, continúa aberta.